En 2017 íbamos a incrementar o gasto social por riba dos 200 millóns de euros. 100 millóns de euros máis para a sanidade, 64 millóns de euros máis para a educación e 25 millóns de euros máis para a política social. Por tanto, a pesar de que o presuposto se incrementa en 259 millóns de euros, seguimos incrementando o gasto en servicios públicos e mantendo 80% do noso gasto en políticas sociais, políticas de servicios públicos, políticas sanitarias, educativas. Oito de cada dez euros do orzamento seguirá sendo gasto social.